O Concello de Poio está disposto a pelexar para evitar o peche da sucursal que a banca ten en Campelo. O banco anunciou que a oficina deixará de funcionar en setembro, dificultando o acceso dos veciños da zona ao servizo. Eu creo que é unha estrategia de recortes da propia banca, que o que buscan é, ou que ou eso parece, é con poucas oficinas ganar máis cartos. Eso, en definitivo, creo que está no fondo, non? Por lo tanto, nos sabemos que vai ser difícil, pero vamos a fazer toda a posición posible, xunto cos veciños, a que a oficina de Campelo poidamos conseguir que non se cerre. Dende o goberno local estudan que medidas tomar para presionar a entidade e intentar evitar o peche. Ademais de solicitar unha reunión cos responsables territoriais da entidade, non descartan cancelar as contas que manteñen abertas coa firma. Nos vamos a ver que haxa menos afección aos ciudadanos, pero no que teña que ver co Concello directamente, todo aquilo que poidamos, vamos a pechar contas e clausurar contas con a banca, dado a situación e dado a postura que a banca ten con ciudadanos de Poio. Certo é que Poio non é o único concello afectado polos peches de sucursais. Vila García, Cotobade ou Campo Lameiro son outros municipios que xa viron ou que verán próximamente este servizo reducido para os seus veciños. Por iso, traballan para presentar unha fronte común. Na medida do posible, intentar conseguir algo que, polo menos, que a banca e os directores da banca se lle chegue o noso ruido, a nosa queixa, e a ver se lle poñen colores na cara, que sería bo. A intención do goberno poiense é que a banca manteña operativas todas as sucursais que hai no concello, ademais da instalación dun caixeiro automático en Raxó.